Bos días. Onte no Parlamento falouse de todo o que pasou este verán cos incendios e unha das cousas que alí se comentou que se quere reforzar os concellos para que teñan máis doado vixiar as franxas secundarias. Claro, escoitar que se quere reforzar os concellos máis pequenos non é crible. E non é crible porque os concellos levan con problemas décadas. Con un problema principal que ao mellor é moi sinxelo explicalo así, pero que todo o mundo vai entender. A maioría dos concellos pequenos, os ingresos que reciben cada ano, sexa do xeito que sexa, os que teñen garantidos por impostos, por exemplo, etcétera, chegan para manter o que teñen. Para nada máis. Chegan para manter o que teñen. Cando fan os orzamentos, teñen que empezar a pensar de onde poden chegar outros ingresos. E chegarán de outras administracións, de Europa, do Goberno Central, da Xunta de Galicia, en base a axudas. É dicir, resumindo, o que teñen chega, teñen garantido, chega para manter o que teñen. Si queren facer cousas novas, si queren edificar un novo espazo para a veciñanza ou abrir unha nova estrada, teñen que pedir axuda. É dicir, dependen doutras administracións. Un bo exemplo deso son os plans únicos da Deputación da Coruña que están funcionando. Levan varios anos funcionando ben. Por que? Bueno, pois porque os concellos saben exactamente a cantidade ata o céntimo que van a ter e saben en que a van a meter. Deciden que obras queren facer con eses cartos e o fan. Isto só sucede cos plans únicos da Deputación da Coruña. Cando vas a outras administracións, como pode ser a Xunta de Galicia, os concellos non saben canto diñeiro van a ter o ano seguinte, porque o mellor hai unha serie de axudas que saen todos os anos, pero o mellor hai axudas novas, é dicir, para facer unha aproximación de orzamentos de cara a un ano, teñen que calcular máis ou menos en base ao ano anterior, pero eso pode variar, e podenlle dar máis cartos e poden darlle menos cartos. É moi, moi complicado saber que vai a pasar, e iso fai moi, moi complicado o traballo dos concellos. Mirade, na comarca de Santiago hai moitos concellos pequenos, moitos concellos que traballan e traballan ben, e teñen alcaldes de todo tipo de cores. Eu coñezo a moitos deses alcaldes, aseguro-vos que intentan cada día facer as cousas ben, e non falo dun partido só, os hai, insisto, de todos os partidos, intentan cada día traballar o mellor posible e sacar as cousas adiante, pero o poñen moi, moi complicado. Por eso digo que dicir que se vai reforzar os concellos non é crible, porque se vas a analizar o que pasa nos concellos, daste conta de que a axuda no fogar depende do que lle den cada ano. E se a Xunta decide dar menos do que era esperado, a diferencia para manter un servicio que xa ninguén quere que se retire, o ten que poñer o concello. Pero é que ao mellor o parque de bombeiros que che toca, se tes algún problema, non é o que está máis cerca de ti, porque ao mellor o que está máis cerca está noutra provincia, ti o que che toca está máis afastado. É outro exemplo. O transporte metropolitano a veces é absurdo, porque non ten moito sentido que un transporte que supón que é comarcal, bueno, pois este servido por un autobús que ven desde outra provincia. O mellor, pois imaginádevos, para chegar a Santiago, o transporte comarcal o sirve un autobús en moitos casos que ven desde Ourense. Claro, si ven desde o límite da provincia, pois os retrasos poden ser X, pero que si ven desde Ourense, os retrasos poden ser, bueno, ese é un dos poucos, dos moitos problemas que ten o transporte metropolitano en Galicia, ou polo menos na bisbarra de Compostela, algo que se pode comprobar cada día. Pero hai máis, por exemplo, o mantemento dos edificios dos centros educativos, o mantemento dos edificios dos centros médicos, corren por conta do concello, e hai moitos edificios deses que necesitan unha reforma integral que o concello non pode nin de lonxe facerse cargo, é dicir, pode ir facendo chapuzas. Bueno, pois teremos que pensar en que facer con eso, pero cantas parcelarias faltan por facer?
Cantas camiños de Santiago faltan por delimitar, porque delimitar un camiño de Santiago, as planxas a un lado e a outro, influen nos concellos e influen moito, porque os que viven ali dependen de que eso este delimitado e teñan unha normativa. Por que non se presiona a algunha entidade bancaria galega que foi rescatada para que manteña as oficiñas no rural? Porque é absurdo pensar que teñen uns beneficios o mellor de máis de 1.000 millóns de euros ao ano e non son capaces de manter 2 ou 3 ou 4 oficinas en sitios moi concretos. Agora estánse implementando cousas como que se poda sacar cartos nas gasoliñeiras, pero é que o mellor que tiña que pasar é que non, mire, vostede non pode pechar estas oficinas porque senón vámonos a ir a outra entidade que si as teña. É dicir, resumindo, os concellos teñen un problema serio en dicir que se lles vai a reforzar cando teñen esa cantidade de problemas desde hai anos e non se lle dá solución é absurdo, completamente absurdo. Non se pode falar de que hai que potenciar o rural, de que a xente tense que ir ao rural, se non se lle dan servicios. Se ti non podes ir a vivir a unha aldea sabendo que vas a dispoñer de todos os servicios básicos sin problema ningún, pero que ademais vas ter un transporte que che permita deixar o coche na casa se queres ir a unha vila máis grande ou se queres ir a traballar a unha vila máis grande ou simplemente se queres teletraballar, bueno, que o podas facer con unha velocidade adaptada ao momento que vivimos, a tecnoloxía actual. Todo eso é o que fai que alguén queira irse a vivir a unha aldea, porque o mellor compensa, a calidade de vida é única, pero se non tes os medios, se non tes todo o que precisas para unha vida mínimamente normal, pois non o vas a facer. Así que hai que darlle unha voltiña en vez de dicir que se van reforzar os concellos cando xa se tiñan que estar reforzando e non se fai, cando hai un montón de aspectos, de áreas, de servizos que teñen que ser reforzados desde outras administracións e non se fan. E non é culpa dos alcaldes, porque, insisto, a maioría e de todos os colores traballan cada día e traballan moito.